Pensamos que Creafogar é unha gran oportunidade para mostrar o noso traballo. Como artesáns, como diseñadores, hai poucas oportunidades nas que se faga un evento específico para produtos deseñados e fabricados para o fogar, non? En esta ocasión, deuse este caso, nós sempre nos apuntamos a calquera evento que sexa para apoiar o deseño ou a artesanía, e aquí pensamos que máis que nunca deberíamos estar para apoiar esta iniciativa, que debería haber máis, pero por desgracia hai poucas, aquí estamos, apoiando como sempre. As iniciativas tipo Creafogar, sobre todo en Galicia, que tendemos o minifundismo, cada un na súa leira pequeniña, pois fan un pouco como o que foi a parcelaria no seu momento, o sea, unirnos a todos e xerar un ambiente que ao final o que se pode ver é un deseño, digamos, con denominación de orixen. A nosa intervención vai a consistir en aportar as nosas pezas para distintos espazos da casa e unha colaboración con Ramón Gómez de 3399 Iluminación nunha intervención que vai levar a cabo.